meu nome é Breixo e son de Naraío. Levo unha vida tranquila e normal, traballando arreo a carón da miña boa. Sempre pensei que era moi feliz, pero cada vez que vía os seus fermosos rizos pasar, tiña a sensación de que aínda quedaba algo por cumprir. Sin dúbida, este será o meu ano. Sí, voume armar de valor, ir xunto a ela e dicirlle todo o que xinto dende que chegou fai anos aquí coa súa familia, a este fermoso lugar, en San Sadurniño. Hoxe vou facer repolo para xantar. Pois a miña neta vai ir estudiar a Lugo. E botelle chorizos da matanza. Voto carallo voto e logo non llos vou votaron. Como que a túa neta marcha para Lugo? Marcha. Vaille estudiar para veterinaria. O paxaro xa vola do niño. Ai, sí. Xa vai o repolo cocido e ora boto os chorizos a canda as patatiñas. Ao final que faz en setembro? Ves o curso naval conmigo? Ei, van vir Nazarete, Belén. Xesús vai traer ganas de festa, xa verás. Vente. Non, a mí non me apetece moito ir. Veña, que si estamos en Lugo, pero tens que facer a proba, xa sabes. Mal de amores, non? E o que máis me arrepinto da vida é de non ser valiente cando era novo, de non ter a carraxe de atrever. Digo che unha cousa: si queres esa rapaza, loita por ela. Loita por ela. Convídote a outra. Queres? Ata logo, Breixo, que tal? Todo ben, como sempre. Ata logo. Que mala cara ten este niño. Que pasa, Breixo? Ves tomar unha? Non podo. Hola, Ola, e ti aquí? sabes que me gustan os animais, por iso vou ir estudar veterinaria a Lugo, Ah, pero virei todas as fins de semana. Non quero deixar de vivir momentos como este, na túa compaña. Pero a ver, ó, traedes as vacas ou que? ai, haberá que ir. Toma, pilla a corda. Vamos, Marela. Imos ir. O meu nome é Breixo e son de Naraío. Neste tempo aprendín que a felicidade non depende dun mesmo, que é de cobardes renderse e que non serve de nada illarse de todos aqueles seres queridos que buscan o mellor de nós mesmos. E é agora cando por fin podo ver os seus fermosos rizos ao meu carón, tendo así a sensación de felicidade real e completa, sabendo que cada cousa ten o seu momento, aínda que non lle vexa moito sentido. Todo é así, sí, e todo ten o seu percorrido, aquí, nun dos lugares máis fermosos de toda Galicia, en San Sadurniño.